Concluen as obras de renovación integral na Praza Rafael Dieste, en Ribeira. O Concello de Ribeira informa da conclusión das obras dirixidas á renovación da praza situada na rúa Rafael Dieste, no casco urbano de Santa Uxía. Cun orzamento que supera os 34.000 euros, as obras foron acometidas pola empresa Ociona Soluciones de Entretenimiento. Nos próximos días abrirás este espazo aos veciños unha vez o Concello recepcione a actuación. O proxecto executado tivo como obxectivo remodelar unha área moi deteriorada, sobre todo pola incidencia de actos vandálicos. Así creouse un novo parque infantil con pavimento de caucho continuo e outro espazo para a práctica do deporte, tamén sobre caucho continuo. A realización dun mural no muro de peche perimetral completa a actuación, que tamén contemplou a pavimentación con formigón impreso continuo en algunhas zonas.